penso que as cousas para que saian ben hai que insistir nelas. O Pazo de Sabadelle facilitou o noso encontro cunha desas figuras que quedarán para sempre na retina da cultura galega. O lugar alberga unha das súas pezas máis recentes, pero a extensa obra de Xosé Vizoso vai dende a ilustración, a pintura, a escultura, o debuxo, ata o deseño cerámico, nomeadamente vencellado o modelismo nos argadelos de Díaz Pardo. Un artista completo e único, dos que nace, segundo definiu o artista Xosé Artiaga, presente sen sabelo moitos en milleiros dos nosos fogares e creador de algunhas das formas máis características da firma nas últimas décadas, parte fundamental xa no arranque da planta de Cervo, cando nacía o que daquela era o novo Sargadelos. Artista integral, completo, debuxou xa dende neno no seu Mondoñedo natal. A súa conexión co proxecto chegou co anuncio dunha oferta de emprego na prensa e da man do seu profesor de debuxo no instituto, Puchades, presentouse na planta da cerámica no Castro, mentre se iniciaba a construción da nova cerámica en Cervo. Vinme para Mondoñedo, con unhas caixas con un montón de pezas en blanco, para que eu fora practicando e tal. Entón, baixei con Díaz Pardo. Estuve en Mondoñedo unha temporada e cando tuve aquilo feito, volvín a leválo e xa, ao momento, xa entrei na fábrica que estaba aínda a medio facer. Na fábrica hai, según se entra no patio, hai unhas columnas que están pintadas de un color oscuro e iso é o testigo de como empezou os Sargadelos, que éramos 9 personas, entre mecánicos, forneiros e todo eso. E así foi como foi empezando a cousa, empezou a facer as cousas tal. E en principio se facían as cousas decorando a mao, se estaba empezando xa a utilizar as plantillas en plástico para pintar con aerógrafo. Isto foi no 68, 69, e logo a fábrica se inaugurou realmente, se terminou, e se inaugurou o 10 de maio do 70. É dicir, que Sargadelos oficialmente empezou a funcionar en maio do 70, o que pasa que xa había unhas pezas feitas de xoana, que son unhas xarras grandes de personaxes. Xusto cando se inaugura a fábrica, pois o Isaac me colleu xa da súa mão, e entonces me dá un libro sobre Felipe Bello Piñeiro. Felipe Piñeiro foi un pintor bastante importante, moi importante, sobre todo por a sintetización que fixo da flora gallega nos murales que hai no Casino de Ferrol. Entonces me deu eses libros. O libro estaba escrito por José Leirá Domínguez, que é un señor que tamén pintaba algo, pero era profesor. Unhas fotos eran bastante maliñas, en blanco e negro. Entón, a partir de aí, das reproduccións que había das flora, sobre todo do toxo, a partir de aí empecé a traballar sobre un decorado, sobre o toxo. Esa foi a primeira peza que fixen, o decorado do toxo, en homenaxe a Bello Piñeiro. O que realmente fixen o primeiro traballo de todos que fixen en Sargadelos foron os murales de Seoane. Os murales que hai tanto no comedor, que son 3, 4, máis despois o grande que hai na entrada. Iso foi o primeiro, me deu porque os originales son tamaño folio. Con papel destes, me dixo como tiña que facer máis ou menos, dibuixalo en grande, a tamaño natural, cuadriculado, pasalo ali, e logo ir rellenando con pizarra e máis con porcelana. E logo iso con periódico en grudo, pegado todo, e trasladaba. Despois eu dai tuve o privilexio de estar todo o tempo ao lado de Díaz Pardo, do que aprendí moitísimo, non? Entonces empecé empezou a pedirme facer cousas, encargos e tal, e así foi salindo a cousa. Había algunhas pezas que
Ele había diseñado tal, me daba para min o dibuixo e eu desarrollaba as entendas. Podemos dicir entonces que vostede foi creador de formas, de volúmenes Sí, e tamén de no, o proceso en Sargadelos era todo, facer o dibuixo, facer o prototipo, a decoración, todo. Cocer, ir ao forno, levar as pezas e controlar de que non había deformacións, antes de poñer a peza en produción. Cando iba a produción a peza iba lista, iban as plantillas feitas para decorar, facías as primeiras pezas decoradas, todo. Hasta os embalaxes e todo. Estuve desde os 18 hasta que me xubilei, prexubileime no 60, pero ainda seguín, porque hasta que os 60, cando me xubilei foi os 65, ainda. Penso que nacín con lápis xa na orella, non? Pero eu os recordos que teño de sempre de andar garabateando, e a veces co cal que había, que saltaba un pouquiño, despois vías de unha forma e seguías ali dándolles, pero cunha tiza, cunha pedra no cantón, e aí o amigo Pepe conoce o gran cantón que había antes, que desgraciaron aquela plaza de Mondoñedo. Entón, dibuixabas con todo, con ladrillo, con calquer cousa, o que houbera. Despois chegou algún momento no que se formou máis académicamente sobre isto? Non, eu de dibuixar, os retratos, teño feito centos de retratos no de Claudino, ali que tiña os seus montóns de papeles de estraza, era unha taberna que había ali ao lado. Aprende de Isaac Díaz Pardo? Home, moito, non? Aí está precisamente o de insistir nas cousas, e darlle voltas e voltas, que é maneira e logo informarse moito para darlle sentido ás cousas. Ali en Sargadelos tiñamos un seminario, unha biblioteca que era super excepcional, ali tiñamos, era unha maravilla meterse ali, eu escapaba moito para ali, porque cando buscabas algo, o primeiro que facías era informarte de que vai a historia, e sobre eso vas elaborando os bocetos, as historias, e darlle volta para aquí, volta para lá. Ese é o sistema, é unha disciplina que collín que é super importante, non? Vizoso ten claro que despois do antigo Sargadelos, o proxecto de Cervo en Lugo só tivo unha fase. Houve unha na máis. E Sargadelos acabouse, eso non. Que pensa do actual proxecto? Isto non é... Eso non digo nada, porque é mellor xa eso non... Esas van ir vivindo porque hai moito de Sargadelos aí que é o que se está vendendo. O que se está vendendo é o que está feito. A xente vai e non... Vamos a ver, se fixo aí unha baixela xa fai tempo, de un diseñador bastante importante. Entón, puxeron no Castro, e a xente veu, e o primeiro que dice, non, isto non é de Sargadelos. Esa foi a primeira resposta que houve. Entendes? Sargadelos ten un sello, eso é o importante de Sargadelos, que unha cousa se identifique no mundo inteiro e no medio de 1 millón de cousas. Pois 1 millón de platos, e metes unha taza ou un plato de Sargadelos e vais a vista para ali. Eso é o que ten importante, pero a xente non se dá conta deso. Ten todo vende aí. Das iglesias, do románico, do popular, empezando polos decorados, a partir dos ferraxes, a partir dos canecillos, a partir de todo eso. Todo está inspirado en Galicia, todo é a cultura nosa. Hai unha pegada perfectamente identificable en cartéis, esculturas e toda a creación paralela do artista. Estou facendo sempre con libertad total. A mí nunca me condicionou xa para nada, Se me decía, hai que facer isto fatal, collía, facía. Os galos, por exemplo, foi unha cousa que saleu-me a min, fixenos en barro, en pequeno, e cando os veu, pois, se encantaron. E xa está, eu collín e me puxen a resolvelos, porque os galos son unhas pezas que están feitas todas, os 4 coas mesmas pezas. As 30 pezas que levan, valen para todos. Varían os corpos, e hai 4 corpos distintos que son o soporte das pezas e varían 2 cabezas, nada máis. O resto son as pezas todas iguales.
a xente, falas de Sargadelos, sacando eu fun para ali, bueno, xa, bueno, hai un documental que fixeron aí na dúas, e pois falo eu dicindo de que, bueno, nos anos 70 e pico e tal, decir que estabas en Sargadelos xa parecía que traballabas no universo, entendes? E tiñan unha connotación moi... Bueno, pensar que na maior parte dos nosos fogares hai algo, sí. Algo de Sargadelos, ten que, non sei que se sinte, o que Sí, pensa sí, vostede sí. de estar de Está, alguma home, maneira claro, eso é bon. Eso é bon. E máis todas as pezas levan uns folletiños explicando de onde ven, por que é, por que se fai, por que non se fai, que iso é o que lle dá realmente valor. Se as cousas non teñen unha raíz, unha cousa, é dicir, tes un árbol, non ten a raíz, cai. É o que o sustenta, non? É a base fundamental das cousas. Iso é o que hai que velar por el, que algo que haxa sempre detrás algo. Agora que está facendo, en que está traballando? Agora faigo de todo. Máis que antes. 1000 cousas, sempre veñen con convenencias, entendes? E fasme isto, non te podes negar, entendes? Entonces, pero bueno, vamos, aparte vou facendo as miñas historias, eu non estou parado. Levanto-me igual que cando traballaba a 7:30, estou 7:30, estou de pé. Menos da 1 é raro que me deite. E despois boto unha hora moi importante para min, que é camiñar, ducharme hora e media, 2 horas. Despois o resto do tempo é... Dedicado a crear. Para gallar, por aí.